Ai, de verdade, Martín, que non seguimos facer que non hai amiguismo moderado, xe non hai nada, non me ninguén, Martín, por favor. Martín, por favor, que ves demasiado cómodo. Porque estamos na casa de volta. Estamos de volta. Claro, e ahora, como somos prensa, pois imos pola vida como dous pepes. Hola. Sí, eu tamén trouxen a acreditación, Eu non a quito nin pa ducharme, nin pa nada, mira. Cajo con ela, como. Así está de mugrosa, me caen. Benvidos todas e todos de novo ao estudio de Parola. Estamos aquí, pero bueno, estamos... E está el, sobre todo, está super cómodo. Super cómodo, comodísimo. Claro, despois dun primeiro episodio ali de pouco de andar, de estar activos, de tal, pois hoxe queremos un pouco de relax. Home, digo, un pouco de acojo. Imos falar de todo un pouco. Vedes que cambiamos un pouco a decoración, que hai un pouco de festival de cine, un pouco Moi de tal. moi cinéfila esta mesa, me parece a mí. Sí, é verdad que excesivamente. Imos falar tamén de que nos deron as acreditacións tal e que participamos no Fast Movies. É verdad que non o comentamos, que sí que nos deron... Sí que nos deron as acreditacións. Non comentamos casi nada, pois sí. No, casi nada, no, hai hecho uns tweets ben... Sarcasmo. Bueno, que ao final, desgraciadamente, non podemos aproveitar todo o que quixéramos. No. Pero bueno, eso imos falar a dispois. Tamén, claro, vamos a comezar ca actualidade e tal. Martín, eu vou dicir que vas ter que levar a batuta. A batuta? Sí, porque eu teño un traballo aquí que... A que andas? Que temos aquí que... És carpinteiro, ora. Temos aquí dous tweets. Temos aquí dous tweets que van ocupar gran parte da mesa. Eu, teria que facerlle un recorte. E quedaronche pequenos, Quedaronche pequenos, porque... Pa un marco... 1-1 era o que merecía, pero bueno. 1-1. Non pasa nada, está ben. De mantéis. Está moi ben. Pois aquí estemos... Claro, bueno, eu tamén estou dicindo que vou me poñer agora a recortalos e tal, pero que non trouxen as xoiras, non trouxen nada. Nin hai Marcos iba a roubar de aí, pero claro, igual a miña familia, por lo que sexa, sintes ofendida. Non, por favor. Entón, bueno... Pero mirai de aí, que flipaos. Comezamos... Aí os tes. Comezamos nun de parola invernal. Xa outonal. De outono. Un de parola de outono, claro. Que cortina tan fea, Que luz difusa que nos gusta. É sen paraugas. Luz difusa, que eu estou falando pa aquí pa Quintacona como se me escoitarades. Sí, bueno. Como sabedes, imos baixar un pouco o que é a regularidade. Non imos soltar este como se fose chope. No, pois imos intentar aumentar a calidad, ¿no? Ou non? Que digamos que sí, por exemplo. E hoxe non temos amiguismo moderado, Martín. Non, pero bueno, hoxe é o espazou. E comentamos, a ver. Sí, hoxe creo que tampouco será canónico. Que se pasou? Non, a verdade que non. Pero bueno, faremos o que poidamos. Eso sempre. Entón, pois imos alá. Imos comezar de parola. Porque canónica é intro, non a canción. A intro sí, porque, mira, non me deu por cambiala. Nin falta que fai. Así que imos aló. A la independencia da aló, República Galega. Sí. Camarín. Comeza de parola. Adiante. Mira, Martín. Coméntame. Martín, estou moi preocupado. Moi preocupado, Aló. Estou anoxado porque veñen unhas eleccións xerais e... eu non sei que vai pasar. Bueno, primeiro de todo, xe é... Veñen os fachas, Martín. Xe é 13. Xe é 13. 13 de outubro, onde foi 12, entón... De verdad. Congratulémonos, hijos de la patria. Felicidades. Felicidades. O día de Hispanidade foi... Felicidades. No, claro, xa, pero onte non nos vimos, pero felicidades. E o noso apoio é que este ben, primeiro a farola... primeiro a farola, porque non é plan tampouco romper co mobiliario. No, o alumbrado público tampouco ali na... Bueno, saúdos ao pobre home, que despois saudando as súas majestades todo. Aí, de verdade que... Tiña un só traballo. Tiña un traballo, espeteime contra... E mira que a castellana é grande. No, sí, a castellana pode... É unha rúa amplia.
A máis na zona onde está un Bernabéu que ten incluso como unha plan... Pero que sí, que era difícil espetar. Pero espetou. Cosas que pasan. Anda que non había árboles tamén. Para espetar non comentaban, non na primeira, non sei onde. Unha pequena red que faga de viento. Sí, o que queirades. Tipo, para, comer a farola. Non pasa nada. Pois iso, que nos veñen unhas eleccións cunha irrupción dun novo partido que é máis país. Partido, más de todo. Más de todo. Más fariña tamén. Aquí en Galiza vai ser máis fariña. Home. Vaise presentar por Pontevedra e Coruña, en principio. Solo. Sí, non por Ourense ni Lugo. Onde hai... Onde poda rapañar, claro, porque aquí xa sabe o tipo que non se vai comer un rosco. Menos. Sí, a verdade que sí. E iso, que ven o tipo aquí, ven Íñigo Errejón, que eu, mira, vou comentar eu o que foi o meu pasado oscuro, vale? Ai, por favor. Que é? Que é? Bueno, escuro. Tampouco vamos a matar a... Que é? Que eu, mira, eu fui un votante de Marea. Eu fui un votante de Marea cando pois era unha coalición de moitos partidos, non? Entre eles estaba Podemos. E eu pois dixen, mira, eu quero ser partícipe deste movimento que é ilusionante. E entón, pois, eu poderíase dicir que nun momento dunhas primarias en Podemos eu era errejonista. E ben. E eu votei a Errejón nesas primarias porque era... Co seu carnés. Eu era afiliado ali por internet, nada de pagar, nada de tal. A tecnoloxía. A Podemos. E tamén en Marea, eu a todo. En Marea, Podemos, non sei que, bueno... Vamos, que despois quiteime de todo. Despois quiteime desa mierda Yo me quité de Netflix e así foi. Yo me quité de Netflix e de Podemos. Tiña aquí esta pequeno esquema fixo o fin de semana pasado que non podíamos gravar. E tiña aquí posto o pasado escuro de Iván Iglesias. E que estaba, tiño que contar. Tiño que contar. Había que soltalo e capítulo pechado xa. Queda atrás. E falando desto todo un pouco tamén, é que non hai moita máis actualidade. Despois na barallada falamos un pouco do Far Movies, pero tú que contas, Martín, que tes? É que na actualidade, o día de Españita, o home espetao e as eleccións, é que... Tú que apostas? No, vamos a ver, ahora, despois do outro día que apostábamos por saber, claro, era setembro, por saber si había unha nova convocatoria ou non, pois hoxe temos que... Ahora o seguinte paso cal é? Apostar o que cal pasa? vai ser o resultado. Onda. Que pasa? Volven os nacionalcomunistas a sacan un deputado, os do Bloque... Os do Bloque. Eu digo que si, veña. Desta vai. Desta vai. É hashtag, Eso teño no eles. Desta vai. Sí, en serio? Sí, no Twitter do Bloque teñen o de desta vai, porque desta vai. Houbo coalición con Compromiso por Galicia, non o biches? Eso sí que vi. E no momento de facer aí a roda de prensa e tal, bueno, pois eles van ter uns deputados que son testimoniais, porque non están a maioría, creo que en Pontevedra e a Coruña están de últimos os de Compromiso por Galicia. E en Ourense, por exemplo, veñen de último polo Senado. Entón é unha cousa testimonial. Pero, oye, os tipos un pouco de unión. E despois, a parte de máis país, na candidatura de En Común Podemos e tal, sigue igual. A Yolanda Díaz quere sacar diputado e quere sacar. E o Gómez Reino tamén. E pouco máis, tampouco. O sea, a miña aposta é que os fachetes van volver ao redil do Partido Popular e además as enquisas din que en Galicia volve a gañar a esquerda, pero non gracias ao PSOE, senón que gracias a que desaparece Ciudadanos. Mama. Que eu, mira, a min dame igual. Podo dicir, estando en Galicia, un pode dicir que se lle quere máis ao PP que a Ciudadanos. Quero dicir, se tes que escoller... Home, por favor, escollo hasta eu.
Onde está? A papeleta, que o voto eu. Claro, é que... Votas ao PP, pero Claro, Ciudadanos... Ciudadanos, mira, eu sinto moito Pepiño Araujo... Non, ni sinto moito ni hostias. No, de verdade que non. Eres calvo. Xa está. Eres calvo, Pepiño. Mira, Hasta aí o meu análise. Ojalá Ciudadanos fora como Pepiño Araujo en Galicia, pero despois hai outras que... Ojalá Pepiño Araujo tuvera feito o partido Pepiño Araujo e non se meteran Ciudadanos. Sí. O que se mete eu que sei en... tampouco hai moita outra opción. No BNG. No BNG, un compromiso por Galicia. Hai que tirar para casa. Dios mío, sí. Que parece que desaparece Ciudadanos do mapa galego, que volven todos ao PP. Os xente de dereitas volven ao PP. E o PSOE por baixa, pero xunto con todos o resto da unión. Pero ao mellor hai alegría aí. Creo que sí. Baixa, pero ao mellor... Pero a ver despois quen lle di a Pedro Sánchez, oye, igual tes que ceder un pouco, Oye, mira, disculpa. Baixaches un pouco, igual tes que ceder unha mica. Mira, ao mellor tes que baixar un pouco da parra, guapo. Cabrón. Subnormal. Fillo de puta. Sí. Martín, tú que opinas? Por Dios dirá. Como dixo, non viches al bueno de Santi o outro día. Non. Que eu non vin nada, non quixen velo, simplemente en Twitter. Ah, no hormiguero? Sí. No. Simplemente en Twitter vi un vídeo que me fixo moita gracia, que lle preguntaron por que salvaba. Que salvaba el co seu peito palomo? Que se o Amazonas ou Notre Dame. Sabes, que lle preguntaran ao de Madrid e ele dixo, pues Notre Dame, porque está en Europa. E tú, niña, estás en Europa. Entonces, ya esa mierda toda. E o tipo respondeu ben. Puta. Sí, respondeu ben. Non vai Santiaguito, dice, el Amazonas. Non vai, o tipo responde ben, e respondendo ben é difícil cagala, pero o tipo puxo unha coma e dixo, la voy a cagar. E dixo, non sei como dixo exactamente, pero veo a decir que es mejor cuidar ou arreglar el trabajo de Dios que no el trabajo del hombre. E a min eso, mira, eso a min me encantó. Bueno, vamos a ver, dentro do tal, pois tampouco é preferible esa resposta que a do alcalde de Madrid. Ou non? Non o crees? Pero tú viches esos nenos. Esos nenos que son... Esos pais que lle comeron a cabeza. Eso é unha... reflicte que... Home, que non vamos tan mal na nosa evolución. Ou que... Ou que non bueno, vamos... despois é que verdad tamén atopaste no... Vas aí ao noso colexio, vives e atopaste con cada cazurro ou que non imos tan mal, pero no que avanzan 3 anos, vanse de todo. Non sei. Eso é verdade. O tempo dirá, amigo. O tempo dirá en que acabe. Sí. Pero che que de carallo que o alcalde de Madrid vai aí nos que estamos en Europa... Bueno, poñelle unha voz como moi señorial, o tipo de gilipollas. Estamos en Europa y es que hay que nosotros compartimos una serie de valores, pero ¿qué llevas a decir a un neno? É que a cara de tonto que ten, non? Sí, ¿qué llevas a decir a un neno que a serie de valores que non sei? Ese neno tense que quedar tan tranquilo despois de... No, mira tú que a primeira vez que fomos a Madrid foi cando se escolleu a Carmena. E eu cando me vou de Madrid, xa o ano pasado que foi un ano, botaron a Carmena. O sea que eu fun ali fuera la puta vieja a pechar un ciclo. Imos pasar a barallada para faltar un pouco. Faltar un pouco. Para faltar un pouco. Para faltar, se hai que faltar, faltamos. Pero bueno, en principio é só un pouco de como foi o noso desenrolo, desenvolvemento. Uns comentarios. Sí. Por veña. Por veña. Vamos a, claro, que antes non dividíamos isto, pero ahora hai que utilizar, porque eu tiña 5 sintonías, estamos utilizando 4. Ajá. Así que vamos a aproveitar. Vamos a tirar delas. Adiante. Podo che filmar algo aquí? Como chegamos ali, Martín? Non me interesou. Ou nos mandamos unha proposta así un pouco a... Chegamos ali, isto chegoume a información, a min chegoume o día que fomos a Baiona. Pode ser. De participar, pero non de que estaba seguro. Non, pero de participar. Non. Cando fomos a Baiona? Pois a Baiona, Agosto... habrá que mirar o tweet, espera que lle damos para arriba. Ai. Pois eso. A min está me dime, non, que había unha festa da curtametraxe. Sí.
e dime, ei, queres participar? E eu, vale. E iso quedou aí. Sí. Quedou no limbo. Quedou. E cando foi o 16, que era domingo, 16 de setembro, domingo. Por aí anda, sí. Se non me falla, dime, ei, Pero era xa para as últimas, o sea, a 16 era, había que mandalo 17. o 17, díxome, claro. E apunta. dixo mo tío 3 horas antes, ei, acordaste de queres participar? E eu, coño, vale. Por exemplo, participamos e mandamos nosa humilde proposta. Sí. Un par de días despois. Sí, era unha sinopse, menos mal que non había que enviar un guión, porque senón igual morremos. Que senón igual, pois... Igual ahora mesmo non estaríamos igual, con toda esta caralla. non. Aunque isto é por prensa. No, esto por... sí, no, esto non ten nada que ver. Non Esto ten nada que ver. merecíamos igual. Pois aí chegamos joviales está. despois de facer unha preproducción escasa. Nada, Quer dicir que... moi pre. Moi pre. Moi Chegamos ali con toda a nosa ilusión. Os resto dos equipos, non sei que vemos algún da nosa facultade. Un brillo nos ollos que pasa. Sí. Chega Enzo. Enzo Men- Sarmiento. Que non sei se nos sigue agora. Creo que lle deu me gusta algún tuit destes de... Eu penso que sí que non sigue. Pois Enzo, que moi ben esa xestión. Que realmente, el non sei si... Creo que xestionaba, non sei se ao mesmo nivel ou como subordinado de outros meus profesores Paulino, que o tipo escapou. O tipo teña que gestionar e estaba Narcís ali noutro desafío que o mesmo co Fast Movies consiste... Pero tamén estaba nese. Sí. Tipo están todas. Pero entón como non lle petou a cabeza. Pois non o sei. Joder. Pero resulta que o Fast Movies é un concurso de facer unha curta relacionada con Ourense, gravala en 48 horas, un fin de semana, Sí. editala durante o resto da semana ata os xoves. Gravar nun par de días e editar noutro par de 3 días. ou 4. Sí. E así foi, nos presentamos, e había outro igual, homónimo, tamén cunha sección de fotografía nas Illas Cíes. Pois o tipo encargouse de todo. E ao final deixou a Enzo pois a cargo de nós. O que daba cara. O que daba cara foi Enzo. O que nos cuidaba. Sí, pois foi Enzo. Sí, señor. E a cousa, bueno, a grabación foi relativamente ben. A grabación foi ben. Sí. E despois, bueno, saliu unha cousa que podía ter saído millor. Hai que ser un pouco críticos, Claro. pero non estuvo mal. Sempre, Pero pero... eu non quedei... Digo, ai, que desastre, non? No, eu tampouco. Cando vin, digo, ai... Eu creo que esas cousas podense ver no canal de Fast Movies todo xunto ou en YouTube algúns podense ver. Cando... Non todos, pero algúns. Sí, os gañadores, seguro. Cando subamos este capítulo, poño o link tamén do canal e quen queira que se pase e que non queira postar. Eu supoño que subirei o meu canal, pero bueno, para que vexa quen o queira, que critiquen, sobre todo, que nos poña un pouco de que andar. opinen a caldo ou adular ou que queiran. Pero bueno, foi unha boa experiencia. Pois non podemos ir ás Cíes. Si, era o que iba a decir, este xa está firmado, este foi a asistencia pim pam para, e o das Cíes, pues, podemos mirar, podemos cheirar. E ademais que as Cíes, despois de gravar, podemos... Bueno, depende, claro, como sexe o proxecto, porque si volve a coincidir co Festival de Cine, eu quero vir ao Festival de Cine tamén. E A participar outra vez? No, volver ser prensa. Ah. E aproveitalo esta vez que foi a pena, despois de participar no Fast Movies e tal, estar na gala de clausura, todo ben. Sí, Pois, desgraciadamente, pero non podemos foi aproveitar o suficiente ao de prensa. Non. A máis que a min gustaría meter cuberto un pouco e subir a Twitter algún vídeo, algunha carallada, e de verdad por darlle un pouco de publicidade dentro da nosa... Dentro do que podemos, dentro do que podemos nós, que é o que buscan eles, non? Que básicamente. pois darlle publicidade ao couso, que de feito temos máis seguidores co festival. Ah, sí. O festival ten 300 e algo. Uy, quedou un pouco narcisista, sí. No, o festival, vamos a ver. Temos máis seguidores. Vamos a ver, nós íbamos ahora mesmo ao teatro principal e decimos que hai unha proxección de Parola. A ver, hai dúas cousas. Se é de parte do festival, a xente vai. Se é de parte de Parola, a xente non vai. Por moito que teñamos nós máis seguidores en Twitter. Efectivamente, porque hai moitas señoras vieiras que... Eso non é un medidor, pero bueno, neste caso, en Twitter, pues, nos podemos axudar aportando o noso grande área e, desgraciadamente, non pudimos facer todo o que quixéramos. Non foi. Pero prometemos, Martín. Sí, dende aquí, demagogos totais. Xente do festival, o ano que ven nos vamos a pedir a prensa, a pase de prensa, que non sei, creo que non sei que me dá, que creo que non mirades moito quen vos pide quen non. É probable, pero cala. Vale. Nós prometemos facer todo o posible para estar... Todo posible. Eu non vou a clase. Eu digo, mira, eu son puta prensa
Eu non vou a clase. Home, depende de como sexan os horarios. Además que eu po ano que ven, se todo vai ben, non terei clase. Xa. Bueno, claro. Entón, pois, nós facemos unha boa cobertura do que é o Festival de Cine non como este ano, de verdad, De verdad, De verdad, de de verdad vos lo digo. Eso. Digo bolo, bolo lo digo. Unha maravela este ouf. Unha maravela. Bueno, aparte deso, tamén na gala de clausura tamén gustou moito o discurso do meu ex-profesor Miguel Anxo. Moi ben, Pois un discurso... Moi ben, pero sen sarcasmo. No. Dun tío orgulloso do traballo feito, e eu creo que totalmente lógico porque, atención, o Festival de Cine casi dobla en audiencia o pasado ano, que xa subira, O ano pasado, eso, xa empezaba... que repuntar, tamén se nota o cambio de xestión, porque eu non sei que problema tiñan antes, que non sei se había falta de apoio, non sei, non teño ni idea. Ou que era mala xestión, tamén podía ser. Non sei que me dá, que... Bueno. Eu creo que, aparte de todo isto de que pedimos perdón por non poder ter coberto tal, felicitamos ao festival por darlle vida á nosa cidade, non? E ollo, que non vai peloteo. No, por nos ter isto, ou por este monigote ter No. 150 profesores metidos na organización e no xurado. No, a verdade é que, joder, a min, pues, éncheme. A min éncheme de orgullo. Sí. Que isto, coño, que lle dé salsiño a unha cidade que, oye, Totalmente. que o merece tamén. Que o merece. Un pouquiño A nosa de cidade. dinamización. Sí. Bueno, non sei que máis falar. Expectativas da nova temporada. Expectativas, teño que apuntado. Da nova temporada nosa. Da nosa, sí. Non sei. Máis paseos, eu espero máis paseos. Sí, vamos a intentar Non días destos de mierda misturar o de Parola Castrexo. Temos que comprar unha grabadora ou algo. Eu co diñeiro do Farmers vou intentar facer algo. Vou intentar... Non, podes mirar, podes invertir. Vamos facer de Parola Castrexo, vamos a ir con Nocturno. Eso sí, claro, carnosas posibilidades de cronoloxía e temporais. Claro. Do tempo da nosa vida, non? Claro. Tamén temos uns estudios, que son unhas prácticas, que se tal, que se cual. Pois sí, pero nós... Pero nós aquí estaremos, intentando seguir e intentando facer outro destes, que non o comentamos desta vez, pero isto... Aquí está. Desta vez, claro, porque hubo un par de cortes, bueno. Claro, hubo un... non pasa nada. Este é o teu billete e este é o meu, Pois que? Que o UF está moi ben, pero... O UF está moi ben, pero... A nivel nazón, pues, os mestre Mateo están... Pois sí, oye, dende aquí, mira, vamos a facer un corte para Twitter, vale? Un corte para Twitter, imos facendo campaña xa. Sí. 24 de feito, meses. eu quería facer un corte para Twitter tamén po Galicia por diante, para que nos levasen ali a facer unha entrevista. Facemos dous cortes ahora para o mestre Mateo e Po para Galicia por diante. Sí. Non o coñeces? Sóname, pero non sei. O Kiko Novoa é un magazín que son 1000 horas durante a mañá e que, pois, o que fai é... Na radio? Mañá, como sí. Ajá. Pois mira, vamos mandar dous cortes. Sí, eu espero. A quen lle queres falar tú? Ao mestre Mateo, do mestre Mateo. Sí, porque os por outros conocer, non, sí. Claro, máis que nada, Vale. non é que conozca o mestre Mateo en persona, o ente, pero máis o Pórtico da Gloria. máis ou menos Volvemos ao mesmo, non sei o do Paraíso ou da Gloria, do Ourense. Pórtico da Gloria. Da Gloria, pois o do Paraíso foi o que fixo o mestre Mateo. Ajá. Por eso tal o de... Bueno, pois... Hola. Bos días. Terán, home, digo eu, claro. Vaya pregunta, terán Twitter, non? Claro que teñen Twitter. Vamos a ver. Señora organizadora, señor organizador dos premios Mestre Mateo. Aquí temos, na nosa opinión, Iván Iglesias e eu, Martín Sordo, dous billetes que nos levan, non? Como fixeron o ano pasado, que non sei que nome lle deron a eso, esas invitacións que lle deron a xente de Twitter, non sei. Os tuiteiros de galegos, sí. Invitacións aos tuiteiros, sí, vale? sí, sí, bueno, algo así foi. Pois, aquí temos dous billetes, na Sí. nosa humilde opinión, Sí. mediante os cales nos merecemos un par de entradas para asistir aos Mestre Mateo. Sin duda. Que decides, bueno, eses están ben, pero se neste tempo saen outros dous mellores, mellor. Pois Pois, máis excusa. nós a eso imos. Eso buscaremos, pero de momento nós humildemente pensamos que en Twitter Galicia entramos con ganas. Sí. ¿No? Entramos Ganas con penetración. Cuidado. Entramos fortes, así que nada, eu só
Só quería avisar, só quería decir que queremos ir ao Mestre Mateo. que queremos ir aos putos Mestre Mateo, que Queremos sí, estar que ali. Sí, queremos estar ali e queremos sacarnos fotos con Galloso. Con Galloso. Fotos con Galloso. Nada. Teredes máis noticias de nós, bicos. Gracias. Moi ben, Perfecto. Moi ben. Contundente. Sí, ahora vou eu. Ahora vas tú. Veña. Vale. Hola, community manager do Galiza por diante. Que hai? Pois mira, vouche falar así de tú a tú, porque tampouco é plan de estar aquí con superioridade nin tal, non. Somos dous amables integrantes dun podcast que, bueno, ten pinta de ser o máis exitoso de toda Galicia nun par de meses. Sen dúbida. Claro, sei que no Galicia por diante estás detrás de todas as novedades, de todo o que pasa en Galicia, non? Entón, pois, mira, creo que sería unha moi boa iniciativa que se nos invitara ao Galicia por diante a ser entrevistados como, bueno, pois, como os exponentes da nova oleada Humildes, mete humildes por lo menos. Humildes exponentes. Da nova oleada de podcast que están a xurdir O noso no panorama galego. A little resurdimento. Little resurdimento da comunicación galega, non? Sei que, bueno, Kiko Novoa, que é o presentador, que non sei se coñeces. Sí, pois Kiko Novoa é un ente en si mesmo. Mastodonte. Mastodonte. Bueno, teñen 1000 colaboradores, porque claro, son 1000 horas de programa. Pues... Queremos ir a que nos entrevistedes. Sí. Queremos. Outra cosa que xa, pero bueno, eu creo que somos uns candidatos tremendamente humildes. É que eu creo que podemos aportar un poquito de aí de tal. Ou non, quizá chegamos ali, somos uns vergonzosos de merda e... Bueno, pois chao. Bueno, pois... Hai que vencher un par de minutiños. Sí. Por enredar. Para subir ali, claro, que nos graben un pouco tal e... Ver Santiago. Está ben. Ver San Marcos, aí os estudios da Galega, non estaría nada. No, é verdad. Unha mañá diferente. Unha mañá diferente. Pois eso, penso ben, E dillo aí aos teus xefes porque estamos de camiño xa. De que estamos indo, petando a porta. Moi ben. Eu creo que esta é a maneira de gañar xa a xente. Así é como se fai. Chamando, interesando, sindo ali. Non, mandando mensaxes. Por ti. É máis como. Sí, a verdade que sí. Bueno, pois non sí. sei canto levamos, ahora creo 33 minutos. Bueno, tamén contando con algún corte e tal. Sí. 37, pero porque tardei en reanudar, levaremos casi 30. Vamos facer un amismo moderado, pero vouche dicir porque que vamos facer ahora, porque non vai haber xente. Non vai haber ninguén. Un amiguismo moderado conmigo. Ou comigo, que parece que son eu o presentador. Si tú eres o que leva líder. O bateiro. O bateiro. A ver, pois, ilumíname, que queres ver? No. Digo, conto cho ahora, primeiro vai a sintonía. Primeira musiquiña, vale. Dille aí. Mandamos un baile. Sí. Veña, dalle a musiquiña do amiguismo moderado que mandamos aquí. Sabes que che quería contar? Non. Que temos peticións para vir o amiguismo moderado. Tenemos petición para venir. Quen é? Que hai xente que quere vir ao amiguismo moderado. Quen? Pois mira, Quen? vou escribir aquí. Vamos escribir, non o vas dicir. No. Vamos escribir aquí. En secreto. Tía, ben grande. Pensei que ibas a por varios, pero... Era, anda, sí. Que además teño visto. Que sabes de quen é? De onde é? De onde é? Nun par de ocasións. Sabes onde é? Ahora vai a dir de Toén. No, de Toén non é. É da costa. Sí, señor. Sabes onde está? Bueno, sabes onde está isto, ¿no? Cerca de... Espera, a ver se coincidimos. Sí, máis ou menos. Sí, pois por aí andan. De feito están ao ladiño. Que de aquí tamén é pois... Outro que tamén quere vir... No, en principio David no, Broncano. Non o dixo todavía, pero sei que o dirá en algún momento. David Broncano tamén é... Sí. Tamén outra persoa que tamén se ofreceu... Pero este non se ofreceu. No, este non. Pero este momento é moi radiofónico. Sí, a verdade que... No, radiofónico de vídeo, eles non saben nada. A joderse, vale. E hai outra persoa que tamén como que ofreceu un pouco a súa colaboración, que non dixo que non é outro que é máis dos teus. Do teu oscuro pasado. Sí. Ou non falamos do mesmo? Sí.
Falamos do mesmo. Tes? Xente interesante. Sí. Non mataos. Non mataos. É xente interesante. Este tamén, este algún día tamén. Este tamén. Dirá, pues mira, pues tamén me apetece. O problema é, mira, xente que quere vir. O problema é, non son de Barbadas. Ese é o principal problema. O problema é que, vamos a ver, eu se fora esta a miña casa, en lugar da miña abuela ou unha cousa así, eu invitaría a xente a quedarse a dormir, a ver que a tomar algo, non sei que, pero eu non podo asegurar que os nosos invitados poidan pernoctar aí. Non. Entón, Nin poidan sentirse cómodos. Bueno, Xa non cómodos. digo solo dormir, ao mellor aí sentados, pues séntense incómodos, No. Cas nosas miradas Por que? fulminantes. No, É unha broma. Un chocolate, voulle dar. Non somos xente humilde, Unhas galletas. cunhas galletas. Sí. Home, E un oros curasán. e uns curasans. E eu se teño salame, doi salame tamén. Ai, salame. Non pensar mal, salame como postre portugués, que é unha Pero vamos a delicia. ver, non te pases tampouco, veñen aquí do salame é pa min. É unha broma, é unha broma. Salame pa min e pa ti ao mellor. É o millor, como moito. Como moito. Vamos a... claro, nós somos, mira, somos xente de interés. Aquí, se non tes 20.000 seguidores... somos humildemente interesados. Humildemente Así que interesados. mira, aquí ese... No, vamos a ver. Estes son 32... Estes son os máis recentes. E, por exemplo, este home podémoslo traer, pero claro, o problema é ese, a distancia, ¿no? Un pouco, E aquí este outro, vámoslo desvelar. E vámoslo invitar, vámosle mandar un vídeo tamén. Eso estamos para mandar clips. Vale. Pois mira, hola Iván. hai? Queremos invitarte humildemente. Que bueno, ahora mesmo Humildemente, gustoume. Que se saia xa natural, humildemente. Ahora mesmo estás en Madrid, que é o problema, que bueno, eu supoño que virás a ver a familia, era unha cousa. E se non vean sempre un Skype, Un Skype tamén. Tú si ves, ten en conta que estás invitado a vir a ser entrevistado a De Parola. Por qué? Pois a min interesa moito que nos dea a súa visión do que está a acontecer agora. a ti sobre todo, porque o mellor péscate. Sí, No, pesca mellor- de que vai pescar. O mellor entra a chamorriña e dis, ai, que feliz eu era en 2015 votando esta xente e todo, que me cae tan ben. Vamos a ver. O Iván Olmos Ferreiro foi candidato de En Marea a Xerais, que se presentou ás anteriores Xerais e a estas non se presenta. Nin el, nin a formación. Non é que el deixara de tal. Ou sí. Eso que é o que lle quero Pois mira, preguntar. unha pregunta que non. Iván, vete para aquí, home. Vete para aquí, sorga baixo un ratiño, séntase aí, ponse a mirar ao móvil. Sí, eu poñome aí a pasmar. E vente aquí porque queremos tu voz. Eso. E aí está. E outro que se o ve xa saberá el a quen nos referimos porque escoitanos moito, Creo que nos Ou eso ten, parece. creo que nos ten en boa estima. o Ou tipo. eso parece. Sí, tú. Vendemos un fumo. Un fumo de carallo. Sí, Esta sección, esta xente vai a pasar totalmente. Pero tú, este sabe que nos referimos a él ahora mismo. Está Está moi claro. Eu creo que sí. A ver. É un señor de... Vamos a dicir onde é. É de Boiro. O señor de Boiro este que nos dixo de vir aquí... Sabes ti máis que el, o mellor non é de Boiro, o mellor é de outro lado. Non, que puxo en Twitter. Vale, sí. Entón, nós imitámosle totalmente, non temos ningún problema, a máis que nos encanta que veña a xente, pero non podemos asegurar a pernoctación aquí na nosa casa. Pernoctación pernoctada, o mellor non é segura. No. Entón, cada un verá se se quere vir ou non se quere vir. Tamén é verdad que isto ten un límite. Non somos aquí, non vamos traer a toda Galicia aquí, Non somos aquí a... Non me sale o nombre do que iba a decir, pero non somos eso. Claro. Non somos un albergue de tuiteros. De peregrino. Bueno, pois isto que quería eu contar do amiguismo moderado de que temos opcións para un futuro de deixar de traer amigos Home, que... se non desto, sempre se pode... Ou en Pontevedra, Tamén, que quedará máis cerca que isto. sí, Digo, 1000 veces máis. Pois bueno, se fa falta do outro salto. Non pasa nada. non pasa nada. Bueno, pois tú tamén estás invitado a... Moitas gracias, home. Faltaría máis, sí, señor. Vale, vamos a acabar co franquismo galego. Tras algo de recomendacións? Algo tiñes aí por aí, non? Sí. Vale. Pois vamos xa con franquismo galego. Está quedando un pouco... Ao final non vai moi desencamiñado. No. Imos rematar con interés e con aprecio a nosa lingua. Humildemente. Humildemente. Imos deixar xa de humildemente, Vamos co franquismo galego. Vamos. Adiante.
Ti que traes? Eu traes un portugués. A ver. É que eu traes só o portugués, hostia. Eu pensei que o tiña que apuntar, pero teño aquí recomendacións. 2 puntos, nada. Eu debía estar... No, solo eso. E eu debía estar moi seguro de que iba a saber que recomendar. Pero... xa sei o que iba a recomendar. Eu onte, aparte desta, ocorreuseme outra, pero non me acordo que era. Quedáis unha película? Non. A miña é unha película. Non era unha película, pero non me acordo que era. Bueno, pois eu vou ca miña recomendación. O Miri se chamaba o muchacho. O Miri? O Miri. O Miri, Conan. Claro, sí. Miri, sí. joder. Pero sí que o dixeron varias veces na gala. Estamos falando dun home portugués que veu... Prácticamente abrindo... Abriu a gala. Sí. Pois un tipo, había un armatoste cunha serie de instrumentos. E saí un portugués. Saí un portugués que fai música folk, portuguesa, pero electrónica. Non, o tío colle, samplea a unha vella facendo a un rapaz rapeando e a un vello dándolle un balado e o tipo por riba tocando con instrumentos de corda. Pois oye, fixo a verdade que está moi ben. Un par de intervencións ou tres así entre medias. Pareceume curioso e moloume o rollo. Sí. E iso que traio, tiña outra na cabeza, pero faise. Pois eu aparte de recomendar que vayades aos festivais, porque ainda que o OUF sexa un dos máis grandes de Galicia, hai moitísimos festivais, moita variedade, moitos, feito fai pouco onte na revista salía un de ciencia ficción que o facían, non me acordo xa. Pero que vayades aos festivais de cine. E en específico, quero recomendar unha película que non puiden ver no festival, que xa está nos cines e que quero vela, que é Lo que chispea. O que faix, as faíscas de Oliver Laxe. De Oliver Laxe. Sí, señor. O que arde, que quero vela, bueno, porque tamén ben recomendada de Jason Momoa. Jason Momoa. Non viches a foto de... Son o único que... Non eres o único que compara a Oliver Laxe con Jason Momoa. Non sei quen foi, pero non, a verdad, sí que ten... Ten un aire, e ha de ter unha pirola tremenda. Son dous mastodontes tamén. Sí, lo son de Oliver Laxe totalmente. Non, que de verdad, sí. E bueno, que apoyemos o noso cine, que non é tan habitual velo nos cines. E tamén, outro día, vindo ás charlas, fixeron unhas charlas na miña facultade, veu unha rapaza que está traballando nunha sala de cine en Santiago que se chama Numax. Que ao parecer é unha empresa que traballa como distribuidora, ten unha sala de cine en Santiago, tamén fai encárgase de máis cousas apoiando o cine de aquí, e o que fai é pois proxectar películas un pouco máis indies, aínda que tampouco unha cousa non desto indie de todo. Non o noso corto. Non. Apoia pois o cine de aquí, entre o que arde e outras tantas caralladas. E iso, que vexamos o noso cine e as nosas cousas, non? Eso é. Que nos interesemos polo menos. Eso. Que este é mellor ou peor. Bueno, que interesarse menos... é sembrar esa semente. Que despois xa xermina e que crece, medra, e tú dis, pois aquí ainda facemos cousas. E aí xa se prendeu. Porque é o que arde. O que arde prende. Sí. De Oliver Momoa. E chegou o tempo. Xa. Creo que non sei canto levamos, pero non sei. Eu estou moi ben contigo. Si, máis ou menos. Vamos a ver, é como din. O de dicir, eu estou moi ben contigo, cando non sei que carallo dicir, eu estou moi ben contigo. Pero é verdade. Isto é fantástico. Para que nos imos enganar? Sí, temos moito que aprender de locutar un pouco, ¿no? De falar aquí. Para nada. Tú veste con plenas capacidades. Para nada. Isto xa verás cando nos inviten ao Galicia por diante. Buah, eso vai ser... Exclusiva tras exclusiva. Exclusiva, decirlle, mira, Kiko, eu creo que xa vai sendo hora de que te jubiles. Minuto e medio antes aparecemos e di Kiko, quen carallo sodes? Además o Kiko fai un pequeno resumo do que vai pasar durante o programa, sube no Twitter, entón imos chegar mentras grava eso, aparecemos, hola, que somos de Parola. Somos os de Parola. Pero onde está a seguridade? Aquí entra calquera. Bueno, pois moi ben. Como rematamos o programa aquí, xa estou canso. Xámolo aquí, este domingo 13 de outubro. Sí.
Este que é? Para esta semana? É o día da anti-hispanidade, o 13 de outubro. Eso é. O día da República da nosa puta casa. Sí. Cuando? E este programa sí que é para esta semana. É para esta semana. Sí. O mércoles ou para o xoves. Pois xa ves que digo. Pois xoves, quizás. Pois voltamos ao ruedo. Pois xa está. Estamos aquí na casa. O seguinte ao mellor de nocturno. Sí. Ou ao mellor non. Ou... Esperamos ter un amismo moderado. Dios dirá. Esperamos ter o primeiro colega que collamos do cuello. Algún destes de... Algún deses. Ou no, igual, non? Eu estaría encantado. Oh, no, joder, sí, hostia, eu tamén. Mellor que ter un colega calquera de por aí. Pois aí, un desos. Bueno, pois ata aquí de parola. Recordade que, bueno, non sabemos cando gravaremos, non sabemos nin onde, nin como, nin a que hora. No sé, Pero Martín, peido libre. Pero Martín, gravaremos. Estou moi cómodo. Dica o próximo programa de Parola. Eso mesmo. Adiós.